de maneira segura as fresas, porque esta mesma semana unha muller quedou coas pernas atrapadas nunha fresa, ou non sei como se chama exactamente a esta ferramenta, Vicente, e isto aconteceu en Malpica. Sí, bueno, é unha máquina, falando das cabazas, pois tamén ten moita relación esta máquina, porque é unha das máquinas que máis se empregan nas pequenas hortas que temos nas casas. Esta é unha fresa? A fresa realmente é o apero. Vale. Isto é unha cavadora, unha moto cavadora. Vale, unha moto aixada. Vale. Aquí debemos distinguir dúas máquinas. A máis simple é a moto aixada e a outra sería o motocultor. O motocultor levaría rodas e depois levaríamos o apero enganchado. O matraquillo. O matraquillo, exacto. Moi ben. Por esta leva tan só unha roda. Esta non leva rodas. Esta, para transportala, temos que facer así e transportaríamos. Claro, leva unha, sí. Móvese, cando tracciona, móvese directamente sobre as fresas. E cal é o risco con este tipo de máquinas? Bueno, o risco é fundamental é o atrapamento nas pernas ou nos pés do elemento que vai xirando, que son as fresas. Pero é que realmente, hoxe en día, cas máquinas modernas é prácticamente imposible que exista ese risco. É claro que che iba a decir que cando eu digo que normalmente a xente non ten esta máquina. Ten o matraquillo e ponlle... Bueno, eu chamolle matraquillo, pero como... Sí, ponlle un asento detrás ou ponlle outros aperos. E ponlle a fresa detrás. E esa fresa eu creo que é a que ten realmente o riesgo. Non ten risco. O que pasa é que vamos a ver... Por exemplo, esta máquina. Non, esta máquina, o risco que tería... Cando traballamos marcha adiante, fíxate que ten un sistema de bloqueo, de tal maneira que temos que facer así, para baixo e para arriba. Entón, a máquina traballaría para diante. Vale. No momento en que eu resbalo ou me caigo, con soltar, a máquina para. Claro, que precisamente o problema o que lle pasou a esta muller en Malpica foi que a máquina veulle marcha atrás. Bien, é sorte que levaba, creo, cunhas botas de goma. Unhas boas botas. Ahora vamos ir marcha atrás con esta máquina. Vale. Esta e todas, son todas iguales. Para ir marcha atrás con esta máquina, temos que avanzar esta palanca, que é unha especie de seguro, botar isto para baixo e dar isto para arriba. É dicir, a máquina marcha atrás non se pon ela sola nunca. Temos que facer 3 operacións. Cal sería o risco? A ver, podería repetir outra vez esta acción para dar marcha atrás? Un seguro, que é marcha atrás, isto sería para baixo e isto para arriba. É dicir, é literalmente imposible accionar a marcha atrás de forma indebida. Claro, Vicente, que acontece? Perdóname un segundo. Que acontece? Que moitas veces traballamos con máquinas que non están actualizadas e mellor non teñen este sistema. Ou máquinas actualizadas que a xente anula os bloqueos ou se isto se estropea o cable non o levamos a reparar. Ese é o gran problema, o desactivar os elementos de seguridade das máquinas. As máquinas levan estes elementos de seguridade de fai moitos anos. Vale, fai moitos anos levan outro estilo é unha palanca que vai para diante, unha palanca que vai para atrás. Pero desde o momento en que o solto é un embrague, a máquina para. Cal é o problema? Que se houve marcha atrás, fago isto e a máquina ven para atrás e me colle unhas raíces, a máquina pode encabritarse hacia min. Carai. Este é o problema. Ese é o problema, que se encabrita hacia ti. E algún caso de estar con unha parede detrás, a máquina vir para atrás. Que é o que hai que facer neste caso? Soltar todo. A máquina para. Que ocorre? Que a xente se pon nerviosa e canto máis che ven a máquina hacia ti, máis te agarras a ela. É dicir, nos ahora, a máquina venos hacia atrás, venos hacia min, e hai personas que intentan sujetar a máquina. Claro. Vale, entonces a palanca de abaixo é fácil de sujetar. Fíxaste como xa a palanca de arriba se me soltou. É dicir, en caso de un problema, a vir así a máquina para arriba, isto xa se me solta. A máquina xa para. Son sistemas de seguridade que as máquinas teñen que as persoas, a veces, voluntariamente ou involuntariamente, os desactivan. Vale? Entonces, cando ocorren os accidentes? Os accidentes ocorren cando estes elementos de seguridade non se utilizan. Teño visto en talleres máquinas a reparar donde o elemento este está desactivado e atado con a cinta aislante. Eso vino eu tamén moitas veces. Pero é así, vale. Entonces, eses embragues de marcha adiante e marcha atrás, cando a marcha atrás a máquina se encabrita, por qué? Porque pode haber unhas raíces, pode haber unha pedra, e a máquina se ven para atrás, entón o que hai que facer é soltar. E no momento que soltamos, a máquina para, vale? Evidentemente, a máquina esta ten que usala unha persona que este adiestrada, que este forte. Bueno, isto non deixa de ser unha máquina potente, 5 cabalos... E despois hai que ter en conta sempre os medios e os elementos de protección persoal, non? Os elementos de protección persoal... Que esta muller tivo sorte que levaba unhas boas botas. Sempre, os elementos de protección, o primeiro é unha máquina que, como vedes, dá 98 decibelios de ruido.
a lei obliga a partir de 85 decibelios utilizar protectores auditivos, vale? Entonces, unhos protectores auditivos, uns bons guantes de serraje, uns bons guantes de coiro, vale? Por qué? Porque a veces estamos quitando por raíces que se quedaron aí enganchados na fresa. E atrévome a dicir que moitas veces tamén convén non ir só a facer eses traballos. Eso sempre. Que te acompañe unha persoa, por se pasa algo, poder avisar. Vale. E despois tamén podemos ter restos de salpicaduras de tal e unhas gafiñas. Pero estes guantes que son anticortes? Son guantes anti-arañazos. Son guantes para traballar pues montando verjas, bueno, arames de espiño e cousas desas, vale? Son guantes fortes de serraje, vale? Entonces, desta maneira tamén hai que saber traballar, porque vedes este timón precisamente é para clavalo e a máquina o que iríamos facendo sería un movimento oscilatorio, vale? Que queremos profundidade máis, clavamos máis. Que queremos andar un poquinho máis, levantamos o timón. É dicir, hai que ter certa maña a hora de traballar. Pero estas máquinas, estas cavadoras, profundizan máis que as outras, que as fresas típicas, Pero bueno, en resumen, ter actualizadas as máquinas, que funcione todo correctamente, non facer ningún sistema manual para evitar estes seguros. Non, nunca podemos saltarnos os elementos e evaluarnos a nos mesmos para ver como estamos ese día, a ver como está a climatoloxía antes de empregar unha máquina. Vicente, falamos moitas veces no que anda aí dos accidentes cos tractores, sobre todo accidentes mortais, fixadevos. Levamos unha media de unhas 20 mortes ao ano por accidentes co tractor, e no que vai de mes, neste mes levamos 3 mortes en Galicia, a última en Vilar de Bos. En que deberíamos insistir? Bueno, a verdade é que é unha lacra en Galicia que todos os anos cheguemos a cantidade de 20-25 mortes sempre derivados de uso particular do tractor, é dicir, non é un uso profesional, é un uso particular. Pese ás campañas que está facendo a administración, pese á formación dos coles, que podemos facer? É dicir, o que podemos facer é non utilizar tractores sin os sistemas antibor. É dicir, esa cabina de seguridade, ese arco de seguridade, pero o que temos é concienciar a eses abuelos. Hai que dicirlle a eses abuelos de 70 e 80 anos que están jubilados, jubila o tractor, deixa o tractor, vale? As patacas, esa leña sale moi cara se morres cortando nesa leña ou trando nesa pataca, ou ocultando nesas patacas. Jubila o tractor, porque se morres nun accidente tonto de ir a buscar un remolque de leña, ese tractor, evidentemente, os teus netos e os teus fillos van a queimar o tractor. Vale, porque, por moito cariño que lle teñamos esas máquinas, exactamente, por moito cariño que lle teñas, vale. Entonces, o que temos é que concienciar, e desde unha televisión pública como esta, agradezco tamén que saquemos este tema, porque é a única maneira, abuelos, jubilai o tractor. Vale, eses abuelos de 70 e 80 anos, deixar o tractor tranquiliño na casa. Ese John Deere é moi bonito como está. Que ocorre, Vicente? Eu entendo a mensaxe, sei máis ou menos por onde vas, porque vemos tamén as idades nestes accidentes, e entendo por onde vas. O que pasa é que haberá moitos que nos escoiten e digan, bueno, e por que teño que vixilar o tractor se eu teño tempo, teño forza, o mellor non teño un tractor tan antigo e teño o sistema antimorcamento e es dá a vida, non? Pois eu diría que eses abuelos que se buscaran outra forma de divertirse, ir ás setas, ir ás castañas ou facer calquer outra actividade que non teña un risco tal e como ten ir nun tractor destes de doble tracción a fresar ou a araros ou a desbrozar os pinos. A verdade é que as cifras falan entre 15 e 20... É que as cifras son terroríficas. Sí, accidentes mortais. É por emborcamento, é por emborcamento sempre, é por volco. Vale, por emborcamento, además está moi tipificado. É o tractor de doble tracción, vale, articulado, de 40 ou 50 cabalos, sin arco de seguridade, de 40 anos de antigüedade, e casi sempre con un apero tipo desbrozadora, apero que exixe moita potencia e que pesa moito. É por volco, por arrimarse moito a un cómaro, é volco. Este mes vimos precisamente outra causa diferente, que foi este home que parece que estaba nas labores da vendima e tropezou e caeu unha pedra en riba. Sí, aí saltouse un poquinho a tipoloxía. Pero a tipoloxía, xa digo, a máis a que se reproduce máis precisamente a esa de volco lateral por arrimarse moito a un cómaro e eses tractores articulados de doble tracción. Pero un tractor ten que pasar a ITV. Non, ten que pasar a ITV, pero a ITV conforma a súa ficha técnica, tal e como foi fabricado.
e ese tractor non levaba cabina de seguridade. Se o tractor ten seguridade. moitos anos e non ten as medidas de seguridade xeitadas... Unha das solucións precisamente sería vía ITV. É dicir, pois que haxa unha línea de axudas, de subvencións, para que eses tractores que non teñen sistema de antiemborco, pois que se adapten e que pasen a ITV. E que se tú colles ese tractor e lle pos un sistema antiemborco, é cando non pasa a ITV. Por qué? Porque non está na ficha técnica. Claro, pero iso tamén, vamos a ver, eu entendo que esa medida tamén vai facer que moita xente que o mellor quere instalar o sistema de antiemborcamento que non o poña, porque despois están obrigados a pasar a ITV. Exactamente, pois tiré que sacalo para pasar a ITV. Isto a administración ten moi fácil de arreglar, sinceramente. Vale, unha línea clara de axudas para por o día eses tractores, porque claro, calquer modificación que fagamos nun equipo ten que ir a través de un proxecto de instalación. Vale, bueno, pois unha línea de axudas, instalar os sistemas antiborco e unhas facilidades a hora de pasar a ITV. Pero iso por ahora... Vicente sempre fala claro e nós sempre insistiremos sobre todo na seguridade coa maquinaria agrícola e sobre todo nos tractores, que temos unhas cifras que dende logo non nos gustan nada. Moitísimas grazas, Vicente.